Ola, como están? O PSOE de Santiago non descarta recurrir ao Valedor do Pobo ou mesmo á Xustiza se o Goberno local non explica por que non admitiu a trámite as súas alegacións ás ordenanzas fiscais deste ano. E máis, os socialistas creen que esas ordenanzas poderían ser nulas porque se publicaron no Boletín Oficial da provincia sen lle dar resposta ás alegacións tal e como establece a lei. As ordenanzas fiscais de 2014 poderían ser nulas porque o Goberno incumpriu a lei ao publicar a súa aprobación definitiva no Boletín Oficial da provincia antes de responder ás alegacións presentadas a esa normativa. Dío o voceiro do PSOE, que lle reclama ao Executivo do PP que explique por que as alegacións do seu partido non foron admitidas a trámite. De non facelo, Paco Reyes non descarta acudir a outras instancias. E non temos nin tan sequera conocemento de que non se admitiran a trámite, agás da publicación no BOP, obviamente teríamos que pedirlo en vía, obviamente, neste caso, ben de Valedor do Pobo, ben xudicial. Estamos á espera do que nos comentan os nosos asesores xurídicos e a espera de si, finalmente, nun prazo aceptable, porque a verdade é que o prazo xa está rematado para que nos contesten, non contesta este Goberno. Unha vez reciba as explicacións pertinentes, o PSOE estudará a conveniencia de reclamar a nulidade das ordenanzas fiscais. Paco Reyes recoñece ter dúbidas ao respecto porque iso impediría que entrara en vigor a baixada do IBI e xa que logo prexudicaría os composteláns. Unha opción intermedia podería ser acudir ao Valedor do Pobo para que deixara constancia de que o Goberno compostelán incumpriu a lei, pero que non tería máis efectos. O voceiro socialista cree que o Executivo non respondeu ás alegacións para non ter que debatilas en pleno. En concreto, Paco Reyes acusa ao PP de non querer explicar por que informou o Ministerio de Facenda de que este ano prevé aumentar os ingresos polo IBI ao mesmo tempo que anunciaba unha rebaixa no imposto que vai supoñer que as arcas municipais deixen de ingresar 1,7 millóns de euros. Pois polas críticas do PSOE preguntámoslle á voceira do Goberno. María Pardo cree que se as alegacións dos socialistas ás ordenanzas fiscais non foron admitidas a trámite sería porque tiñan defectos de forma. Como me pillas ahora sin haber visto el tema, lo único que puedo decirte es que imagino que no se admiten por defectos de forma en la presentación y que la información se la darán, estoy diciendo que me pilláis sin tener más conocimiento del tema. Y la información se la dan, lógicamente, en la no admisión, en el escrito. No le doy más importancia que presenten bien las cosas al señor Paco Reyes. Entonces no tendrá defectos problemas de que no se lo admitan. Volvemos á rolda de prensa de Paco Reyes, que non se limitou a criticar a aprobación das ordenanzas fiscais. O voceiro socialista tamén amosou a súa preocupación polos datos do turismo e pediulle ao Executivo que explique por que non respondeu á petición de Proxecto Home para abrir un albergue na súa antiga sede da Rúa da Virxe da Cerca. Paco Reyes explica que o Goberno local emitiu un informe en decembro de 2012 sinalando que non consideraba oportuna a apertura dese albergue. Casi un ano despois, o presidente de Proxecto Home reuniuse co alcalde e explicoulle que ese establecemento non tería un fin comercial estrito, senón que buscaría reinserción laboral de persoas que conseguiron deixar as súas adiccións. Dende entón, nada máis se soubo. Doutra banda, o voceiro do PSOE expresou a súa preocupación pola marcha do sector turístico, tendo en conta os últimos datos que se coñecen, os de novembro. Nese mes, a estadía media quedou en 2,05 días, un 14% menos que en novembro de 2012, e o peor comportamento de todas as cidades histórico-monumentais de España. Ademais, Compostela é a última urbe destas características en canto á ocupación hoteleira nas fins de semana e a terceira pola cola en canto ao grau de ocupación por habitación. Para Paco Reyes, Santiago estáse convertindo nunha cidade de paso pros turistas. Na idea de que Santiago estáse a converter nunha cidade de visitantes, pero non nunha cidade na que a xente pare e na que a xente pernocte na nosa cidade. Eso por unha banda. E por outra banda, a constatación tamén de que este goberno do Partido Popular o único que está a cumprir do plan estratégico de turismo que deixou plantexado o anterior goberno, o goberno progresista, é precisamente o tema do fomento do turismo estranxeiro, pero o certo é que non chega nin os resultados que chegan a outras cidades tamén histórico-monumentais.
E seguimos no Pazo de Raxoi porque ali presentaba hoxe unha nova ferramenta para descubrir e poñer en valor a fortaleza da Rochaforte. Trátase da páxina web rochaforte.info, un portal moi visual e didáctico que nos descubrirá como era o castelo, que persoeiros estiveron vinculados á súa historia e como foi a súa destrucción durante a revolta irmandiña. Botou moitos anos no esquecemento e agora todo esforzo é pouco para poñer en valor o castelo da Rochaforte. Se hai unhas semanas se presentaba un libro sobre a fortaleza, hoxe tocoulle a páxina web rochaforte.info. Trátase dun portal moi didáctico dividido en 4 seccións. Na primeira podemos achegarnos aos restos do castelo a través dun vídeo aéreo e dunha visita virtual, coñecer a historia da fortaleza e os persoeiros vinculados a ela, e mesmo descubrir os obxetos que apareceron durante as escavacións. A segunda sección da web inclúe mapas detallados do castelo e de como estaba distribuído o campo de batalla que supuxo a súa destrucción durante a revolta irmandiña. Os últimos apartados da páxina están máis pensados para os expertos, cunha biblioteca detallada sobre o castelo e toda a información sobre o proxecto de recuperación dos restos. Ademais, o portal complétase cun arquivo técnico e un glosario, unha web moi completa que lle pode resultar de interese a todos os públicos. Es muy visual, a mí me gusta especialmente, lo sabéis que creo que es muy apetecible navegar por ella, que habla de los personajes, de las historias, de la cronología, de los mapas de las diferentes rutas que existían, también para marcar un poco, para enmarcar la época en que este castillo estuvo bueno, pues, construido, ¿no? sin que lo derribaran. Y la forma de vivir de las mujeres, de la sociedad, etcétera, etcétera, etcétera. Entonces, bueno, pues yo creo que es una página para pasarte una tarde así de domingo investigándola y leyéndola. A web rochaforte.info foi elaborada pola empresa A Navalla Suiza en colaboración con 100 litros metro cadrado. O portal e o libro sobre o castelo presentado hai unhas semanas contaron cun orzamento conxunto de 53.000 euros dentro da partida d'1 millón de euros coa que o Ministerio de Educación e Cultura financia a recuperación da fortaleza da Rocha. E hoxe tamén coñecimos os nomes dos gañadores da segunda edición do concurso de cartas de Reis da Concellaría de Normalización Lingüística. Das máis de 1.100 cartas recibidas, as 3 mellores foron as de Abel Vidal, de 4 anos, Uxía Iglesias, de 6 e Iria Estevez, de 8. A concelleira Rebeca Domínguez amosouse moi satisfeita ca acollida que tivo certame, xa que das 400 cartas recibidas en 2012 pasouse a máis de 1.100 nesta edición. Todos os seus autores recibirán a contestación dos Reis Magos e un agasallo. Os gañadores poderán coñecer as súas maxestades despois da cabalgata do domingo. Melchor, Gaspar e Baltasar faránlle entrega dos seus premios, unha tablet para a triunfadora na categoría de 8 ou máis anos e lotes de libros para os máis pequenos. A Edil explicaba que os traballos gañadores tiñan unha moi boa calidade plástica e os seus autores demostraron ser conscientes da realidade que vivimos malia as súas curtasidades. A parte da calidade plástica que a teñen, obviamente, ademais son cartas pois moi traballadas, traballos manuais que se nota pois que se esforzaron, chamounos a atención respecto ao contido das propias cartas, sobre todo dos maiores, un pouco a sensibilidade que teñen, non, aos temas sociais, e que non piden só desexos materiais, senón tamén pois desexos inmateriais para os menos favorecidos e para que nos están pasando peor nestas datas. Pois xa se achega a gran noite de Reis e as súas maxestades apuran estes últimos días para poder atender todas as peticións dos cativos. Melchor, Gaspar e Baltasar tratan de reunir sobre todo os agasallos máis esperados, os xoguetes. Nos quixemos saber cales son os preferidos polos nenos e nenas compostelás e parece que voltamos ao clásico. Tamén outra das cousas que piden moito os rapaces é todo tipo de xogos de mesa. Aínda que quedan algúns e algúns que xa se están esgotando, pero bueno, os rapaces non van ter problema este ano tampouco. Iso sí, os xogos tradicionais como o Monopoly vense desbancados por novas modas, como é a do mundo da cociña. O que non cambia nos máis pequenos é a súa devoción pola maxia. Todos eses xogos en que poden dar puñetazos na mesa, máis que o Monopoly ou os de sempre, como pode ser tamén o Trivial, gustalle menos aos rapaces. A maxia tamén volve outra vez debe ser un pouco que se anuncia na televisión. Estamos notando unha cousa que é curiosísima co que está empezando estes días, que houbo o tema do Masterchef Junior,
empezan a vir os reixes a buscar, e non tes nada aquí para facer cousas de pasteliños de chocolate ou alguna cousa por aí, que xa estaba no mercado, e estes días estamos notando que xa empezan a pedilos. Aínda quedan uns días de ilusión e nervios, pero para os maiores un consello, mellor quédense co primeiro, coa ilusión. Seguimos falando de agasallos, pero agora dos que nos poden servir de entrada para un concerto solidario. Trátase da iniciativa Cancións por Regalos, que se desenvolverá mañá pola tarde na Cidade da Cultura. O obxectivo é recoller agasallos pros nenos que non teñen a sorte de que os visiten os Reis Magos. Cancións por Regalos é un espectáculo que pretende achegar a pequenos e maiores a música pop e reunir agasallos para que ningún cativo quede sen a súa sorpresa na noite de Reis. O concerto solidario comezará ás 5 da tarde no Museo Centro Gaiás, na Cidade da Cultura, e o único que hai que facer para poder asistir é deixar un agasallo na entrada. Neste proxecto estrearase a ópera de rock infantil Baba Boom. Cancións por Regalos é un festival para nenos que se leva facendo anos, que a entrada é simbólica, é un agasallo que tes que presentar na porta, e bueno, que mellor que nestas datas tamén para facer un espectáculo infantil e comezar, que nos estreamos o espectáculo mañá tamén. Esta mañá estivemos no ensaio de Bababún, unha obra ca que Carlos Pereiro, guitarrista e cantante da banda de garaxe Novedades Carmiña, está moi ilusionado. O proxecto foi un pouco acercar así a música que nos escoitamos, música pop, música rock, que nos tocamos, outros proxectos e tal, acercar un pouco ao público infantil, non? Isto, o fío conductor é un caderno de actividades que se chama Bababún, que ten unha estética así moi actual, e a partir desa estética, desa proposta, fíxose un espectáculo con proxeccións, con debuxos animados, con música en directo e con teatro, non? Os asistentes non só poderán desfrutar desta montaxe na Cidade da Cultura, xa que neste particular concerto solidario tamén actuará Candela e los Supremos, unha nena que fai música indie e que está a ser toda unha revelación no panorama musical. Máis cousas, a Igrexa da Universidade foi esta mañá o curioso escenario para a presentación dun libro non menos curioso. A publicación, que leva por título 321, está editada pola súa propia autora, artista multidisciplinar Renata Otero, que trata de explicar con poucas palabras e bastantes ilustracións o cambio despois dunha crise. Renata Otero é unha das artistas que participa cunha peza na exposición Procesalia instalada na Igrexa da Universidade, e foi neste mesmo espazo no que deu a coñecer outra das súas creacións, esta vez en forma de libro, escrito, ilustrado e editado por ela mesma. Trátase dunha publicación moi persoal que xorde despois de que a artista se dera permiso a si mesma para crear o seu antollo. 3, 2, 1. Este libro trata desto. Trata de como a veces unha crisis é necesaria para tomar distancia e disfrutar mellor e de outra maneira as cousas. A peza que tedes aquí, se queres botar un ollo despois, ten que ver con esa idea de, como xa non era un artista, xa non pretendía ser un artista, me din permiso para todo. A conta atrás rematou para Renata Otero con 321, colleu unha páxina en branco e deulle renda solta á súa creatividade e aos seus pensamentos. Este libro foi totalmente por puro disfrute persoal. Eu collí un libro en blanco que tiña en casa un día e decidí gravatear. E decidí dibuixar como fago cando me quero relaxar e como fago desde que era nena. E empecé a meterlle e fixe unha páxina e dixen, que bonita. Non sabía que escribir, a primeira que fixen é a primeira páxina doble. Non tiña nin idea. Este é un pequeno libro de autor, un paso máis na obra dun artista multidisciplinar que xa ten traballado coa performance, a escultura ou a banda deseñada. En clave deportiva, o Santiago Futsal afronta mañá un novo partido de Liga despois dunha semana na que os problemas económicos do club volveron saír á luz. Aínda así, o adestrador Santi Valladares defende a profesionalidade ca que os seus xogadores saen sempre á pista. A mesma ca que sairán mañá na casa do Macón Zaragoza. O plantel xa partiu esta mañá cara a Terras Mañas, onde o agarda o penúltimo clasificado da Liga. O partido contra o Macón Zaragoza, que se disputará na xornada do sábado ás 12 da mañá, pode ser enganoso debido á posición do rival na táboa, pero o Santi Valladares advirte que é un equipo con dobre cara. Zaragoza tiene una de cal e una de arena, ¿no? También es capaz de perder contra Galdar, ¿no? Es decir, es un equipo que tiene 5 jugadores de muchísima calidad, 6 jugadores de muchísima calidad.
ya que se conocen bien, de jugar otras temporadas juntos, y que en casa es un equipo muy fuerte, ¿no? Que es un equipo fuerte. Practica esa defensa zonal, que bueno, que ya nosotros la llevamos bastante trabajada porque Tomás, la trabajamos ya contra Tomás, porque es la que estaba haciendo, no contra el Manacor. Hai que ter en conta, ademais, que ao Santiago Futsal non se lle están a dar ben esta temporada as visitas a domicilio, nas que só sumou unha vitoria. Por se fora pouco, o club continúa a ter problemas de impagos e os xogadores están cada vez máis ao límite, sobre todo nestas datas. Son tempos difíciles para todos, pero Santi Valladares apela á unión do grupo. A mí me gusta hablar siempre de, a veces es un poco, la palabra equipo se tiene así un poco, pero somos un equipo desde arriba hasta abajo. Todos estamos en las mismas circunstancias y en los momentos complicados es donde todo el mundo tenemos que tirar en el mismo sentido y en ese aspecto ya no es cuestión de que yo los meta caña, sino que ellos una vez que salen ahí, evidentemente que antes de salir pues es un tema de conversación porque es un tema de conversación, ¿no? Pero una vez que salen ahí, y la clara demostración fue el partido el otro día contra Manacor. O técnico, como sempre, non é para menos, louvou o traballo dos seus pupilos que, a pesar das dificultades, seguen a ofrecer un gran nivel deportivo. Achegámoslles agora algunhas propostas para o seu tempo libre na nosa axenda cultural. Imos ver que nos depara o tempo, contánnolo dende Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Galicia quedará mañá baixo a influencia dunha borrasca que deixará o ceo cuberto con chuvias localmente fortes acompañadas de sarabia. As temperaturas baixarán, sobre todo o mediodía, por mor da entrada de aire frío. O vento será forte do oeste. No domingo os ceos estarán moi anubrados, pero con poucas chuvias, concentradas nas comarcas do oeste da Coruña e en puntos illados de Pontevedra. Os ventos serán fortes do sur e as temperaturas manteránse sen cambios significativos. O luns comezará cun temporal de vento e chuvia, pero o tempo tenderá a mellorar co paso das horas. Así, pola tarde mesmo se abrirán grandes claros no interior. As temperaturas subirán, sobre todo as mínimas, e os ventos soprarán moderados do suroeste. Mañá en Santiago teremos ceos cubertos con chuvias máis intensas pola mañá. Os ventos serán fortes do suroeste pola mañá e moderados do oeste pola tarde. As temperaturas mínimas baixarán sensiblemente ata quedar en 6 graus e a máxima será de 11. Pro domingo agárdanse ceos cubertos con chuvias febles e ventos fortes do suroeste pola mañá e do sur pola tarde. As temperaturas manteránse sen cambios significativos. No luns os ceos estarán anubrados con chubascos pola mañá, os ventos serán moderados do suroeste, as temperaturas mínimas subirán ata os 11 graus e as máximas quedarán en 13. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois isto foi todo. Poden seguir vostedes pendentes da actualidade a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos despedímonos. Desfruten da fin de semana.